Manuel Ruiz convocou a sesión extraordinaria para dotar de máxima transparencia o proceso xurídico no que se atopa inmersa a gasolineira de baixo custo de Xarás, despois de que unha sentenza declarase irregular a instalación ou estar emprazada en terreos afectados por un incendio. Segundo explicou o rexedor, a Xunta de Goberno local outorgou no seu día a licenza seguindo os informes técnicos favorables, polo que non houbo ningunha actuación irregular que implicaría a responsabilidade patrimonial do Concello no caso dunha sentenza firme que anule a licenza. Non hai ningún tipo da día de hoxe, e sobre todo non sendo cousa xuzgada, de solicitud de responsabilidade patrimonial. Dudan moito os servicios jurídicos e o abogado do Concello en que incluso, inda que pediran responsabilidade patrimonial, o Concello fora o responsable, posto que a incidencia pola que se suspende ou anula esa licencia é un incendio que non foi advertido pola Xunta de Galicia e máis no ano 17 corroborou diante do Concello de que ali non houbera un incendio. O grupo máis crítico coa xestión do goberno neste asunto foi o Partido Barbanza Independente, que mesmo chegou a pedir a reprobación do alcalde. Lo que le vamos a pedir es su reprobación el próximo martes, si ha leído la moción. Vale. Pues entonces, es más, yo ya no sé si incluso pedir ya en ese día su dimisión. Tiene usted la desfachatez de decirnos que tenemos que pedir disculpas, pero usted oculta la información. O resto dos grupos insistiron en que exixirán responsabilidades políticas no caso de que a sentenza sexa firme. Que desde o BNG imos pedir todas as responsabilidades políticas e que vostede non se escude nos técnicos municipais, porque os técnicos municipais nós xa os consultamos e estamos aquí para pedirlle responsabilidades a vostede e ao seu goberno. Hai responsabilidades políticas tanto dos asistentes como de inasistentes ou de non asistentes. E a nosa postura tamén é a postura de Suma Ribeira, que o principal e maior responsable é o alcalde. Non así o PSOE, que incidiu en que as responsabilidades políticas se depuran nas urnas. Con respecto ás xudiciais, xa puxeron a documentación a disposición dos seus servizos xurídicos para emprender accións legais no caso de ser necesario. Creemos que debe ser la Fiscalía la que decida si los componentes de esa Xunta de Gobierno que concedió la licencia actuaron legalmente, de la misma manera que las posteriores subsanaciones, correcciones, recursos, etcétera, que se han realizado. Del mismo modo queremos conocer cuál es la responsabilidad de los técnicos en caso de que la haya,